O anuncio de Vilanova da organización dunha festa do Albariño en Cuxhaven enfronta o Concello co de Cambados. Esta mañá o goberno cambadés explicou que dende o ano 1981, festa do Albariño é unha marca rexistrada. Ten que estar organizada ou ten que participar o Concello de Cambados. Llevamos a comunicar ao Concello de Vilanova que non pode utilizar este nome para unha festa. Imos adoptar todas as medidas e todos os cauces legais que estén na nosa man para seguir protexendo esta marca de prestixio do noso Concello. Para o Executivo, a proposta de Gonzalo Durán é desleal e unha falta de respecto cara a festa do Albariño de Cambados, cara ao Concello e cara aos veciños da vila. Tamén acusan o goberno de Vilanova de querer sacar rédito do éxito da primeira edición, que estivo organizada pola Mancomunidade do Salnés, en a que si participou Cambados. Entón, creo que están utilizando un pouco ese éxito que tivo a festa do ano pasado, ese éxito que tivo institucional, nome da Mancomunidade do Salnés, o está aproveitando agora o Concello de Vilanova en beneficio propio do seu propio Concello. Parece que Durán que non teña, digamos, ideas a hora de facer eventos, porque a nós non se nos ocurriría facer unha festa do Momo en Celorico de Bastos, ou unha festa do Mexillón en Cigales, porque o prestixio que conseguiu a festa do Albariño para ser catalogada como festa de interés turístico internacional gracias ao traballo dos veciños de Cambados durante moitos anos non se pode perder por un evento que non este tutelado polo Concello de Cambados. Ademais, ven na cita unha manobra política de Durán contra o seu propio partido a nivel comarcal, e foron especialmente críticos co papel do edil cambadés e adegueiro José Ramón Abal, que formara parte da organización. E que ahora utilice, pois, a un concelleiro dun grupo rival ao PP de Cambados, como foi o señor Xosé Ramón Abal, para organizar unha festa, di moi pouco do PP de Cambados a nivel organizativo. O concelleiro de Cambados pode está usurpando unha representación, dado que non representa o goberno de Cambados e tampouco representa o sector. Pode ser que a súa familia teña unha adega, pero existen órganos representativos do sector. O bipartito asegurou que con estas medidas queren protexer os intereses e a imaxe do Concello de Cambados e da súa festa do Albariño.